Como candidato do Partido Popular á Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo enfronta unha precampaña electoral na que ten por diante un reto político de envergadura: devolver a maioría absoluta ao Partido Popular, unha maioría que Manuel Fraga perdeu en 2005 por apenas 50.000 votos despois de 16 anos de permanencia no goberno. No derradeiro deses gobernos, o propio Núñez Feijóo foi vicepresidente antes de convertirse en sucesor de Manuel Fraga para dirixir o partido e a labor de oposición dos populares no Parlamento de Galicia. Alberto Núñez Feijóo, considérase vostede como candidato que máis ten que perder ou gañar nestas eleccións? Dígollo porque hai algúns analistas que din que, a pesar de que vostede é dos tres candidatos o que primeiro concorre ás eleccións, preséntase por primeira vez a candidato a presidente da Xunta de Galicia, pero, sen embargo, parece que está nunha situación de tensión, pídeselle moito. Non sei se me expreso ben. Sufre vostede demasiada presión? Se non consigue esa maioría absoluta, que pode pasar? Xa me ve que estou moi tranquilo, tensión nada. Supoño que o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego lles gustaría moitísimo ter as posibilidades que teño eu de éxito electoral. Seguro que calquera dos dous partidos lles gustaría ter a previsión de votos e de escanos que pode conseguir o Partido Popular de Galicia. Por lo tanto, bastante tranquilo. Sí, por suposto, preocupado pola situación que está a vivir Galicia, preocupado e ocupado por ofrecerlle aos galegos un proxecto, unha alternativa distinta a que continúe 4 anos máis un goberno do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Nos enfrontamos ás eleccións con dous obxectivos. O primeiro é gañar as eleccións. É fundamental gañar as eleccións. Eu creo que para ser presidente da Xunta é fundamental que ese candidato sexa o candidato máis votado, con máis apoios, con máis escanos e, por tanto, coa maior legitimidade posible. E, en segundo lugar, sacar unha maioría suficiente que nos permita gobernar, porque tal como están as cousas, todo parece indicar que hai outros candidatos que están dispostos a gobernar, aínda que perdan as eleccións. Teme que se non consiga a maioría absoluta, eso se poida utilizar mesmo dentro do seu propio partido para socavar a autoridade de Mariano Rajoy? Non, evidentemente que non. As eleccións autonómicas galegas son unha cousa, as eleccións vascas son outras, as eleccións europeas son outras. O Partido Popular gañou as eleccións autonómicas e as eleccións municipais no ano 2007 co señor Rajoy e perdimos as eleccións xerais co señor Rajoy. Por lo tanto, o mesmo señor Rajoy ganou unhas eleccións e outra non as gañou. Non me preocupa, o que me preocupa lóxicamente é Galicia. E o que me preocupa é o goberno de Galicia e o que me preocupa é que os galegos vexan que se pode gobernar de outra forma, que pode haber proxectos distintos e que os galegos decidan entre a continuidade do bipartito ou, pola contra, que os galegos queiran apostar por un novo proxecto, por un proxecto renovado e por unha persona que por primeira vez opta á presidencia de Galicia. É o rural onde o Partido Popular se xoga estas eleccións? Mire, se dixo moito sobre isto, se dice que o Partido Popular tiña unha fonte importante de votos no rural, e que agora parece ser que os partidos que están no goberno pois é o que teñen os votos no rural. O único que podo decir é que eu estou percorrendo, como é a miña obriga, creo que a de todos os candidatos, todos os concellos de Galicia, e o que estou vendo é moitísimo apoio no rural. Si é certo que hai un cambio, probablemente o cambio da sociedade galega, que consiste en que, desde facía tempo, o PP non conseguía ser mayoritario nas cidades, e o Partido Popular, nas últimas eleccións municipais das 7 cidades, gañou en 4. En 3 delas, a uns centenares de votos para a maioría absoluta. Por tanto, o PP creo que vai sacar uns excelentes resultados nas eleccións no ámbito urbano. Creo que tamén vamos a sacar unhas moi boas resultados no ámbito urbano. É que no ámbito rural é onde hai algunha voz máis que, segundo din esas mesmas voces, hai unha certa preocupación porque ven que en vostede falta algo mellor de contacto coa xente, ven o distanciado como un candidato máis distanciado da xente. De feito, dende a sede regional do partido, teño entendido que se enviou unhas enquisas ás agrupacións locais para ver en que se podía mellorar desa cercanía ou dese contacto. Digo, a transmisión da propia imaxe, non? Sí. Que é o que creen, de feito, a súa campaña está máis diseñada na súa persoa que no partido. Que é o que creen os seus asesores que se pode mellorar do candidato Alberto Núñez Feijóo nese sentido? Eu creo que este candidato, que a primeira vez, insisto, que se presenta
a esta presidencia de Galicia. Hai outros candidatos que levan 3 veces presentándose, outro que leva 2 veces presentándose. O que o partido quere mellorar é que se lle coñece mellor o candidato, que teña unha imaxe directa a xente de quen é, de onde saliu, de onde viu, que fixo, que quere facer, que pensa, que opina, cal é a súa forma de entender a vida. Cando dicen que o señor Feijóo non se lle coñece no rural, pois mire, eu, a miña vida que marca a unha persona desenvolvín probablemente nunha aldea das máis pequenas que pode desenvolver a un político. E, polo tanto, coñezo o rural porque vivín nel, nacín nel e aprendín moitísimas cousas do que hoxe sei. Convido os nosos analistas a que fagan unha pregunta. Alberto Núñez Feijóo. Decía antes, Ana, que vostede está obligado a recuperar a maioría absoluta para o Partido Popular, no caso, lóxicamente, de que queira gobernar neste país. Sin embargo, onte abríamos en Xornal de Galicia a primeira páxina un titular que se cadra pode lle dar outra segunda vía para conseguir ese objetivo. E é que o líder do BNG abre a porta nunhas declaracións que fixo en público con ocasión dunha presentación dun libro, as portas ao PP, para poder facer pactos en Galicia sobre bases programáticas. Cal é a postura súa diante deste ofrecemento? Mire, nós, é evidente que estamos dispostos a acordar, pois, con todo, calquer partido, por suposto, calquer partido no arco parlamentario, no arco constitucional, pois, subir as pensións, facer unha administración con máis austeridade, que en Astano se poden volver a facer barcos, que non nos tomen o pelo co tren de alta velocidade, e haxa unha comisión de seguimento das obras do tren de alta velocidade, de exixir ao Estado que o presuposto que pon o execute, que non nos deba 2.000 millóns de euros nos últimos 4 anos. En definitiva, nós estamos dispostos a pactar o voto en urna. Ahora ben, nós neste momento si temos un compromiso e unha alianza, e unha coalición. Nós a alianza que temos e a coalición que vamos a perseguir é a alianza dos votos e a coalición cos electores. Ese é o noso obxectivo, ese é o noso plantexamento. E eu creo, despois de ver o que vin durante estes 4 anos, pois que o Partido Nacionalista prefire pactar cun partido que perde as eleccións. Creo que é máis cómodo para os nacionalistas pactar co Partido Socialista Obrero Español, pactar entre sí, para que non goberne o partido que gaña as eleccións. Por lo tanto, neste momento, na xenda política do Partido Popular de Galicia está clarísimo. O pacto que queremos é o pacto cos votantes, o pacto coas urnas e o pacto co resultado dos votantes e das urnas. Así como hai un ano, eu creo que máis ou menos, polo menos eu pensaba, e creo que a maioría da xente, que o bipartito pois tiña grandes posibilidades de volver a repetir a medida que se van acercando a altas eleccións. Eu creo que esa distancia e as últimas enquisas creo que así o reflicten, se está achegando. Eu creo que estas van a ser unhas eleccións moi disputadas, disputadísimas, e que ao mellor o día das eleccións se vai haber que usar a foto finish para decir quen ganou. Por eso eu creo que nesta ocasión, en todas as eleccións, son moi importantes os debates, non? Os debates, e sobre todo, de todo tipo, xa hai moitos medios, pero os de televisión a veces son decisivos, non? Eu queria preguntar por o tema dos debates, se usted vai a aceptar debates, se os vai a propoñer, de que formato, se vai a debates a 3, debates cara a cara. Gustaríame que nos contase cal é a súa intención neste aspecto. Se refire vostede ás enquisas. Todas as enquisas sinalan que o Partido Popular vai a gañar as eleccións e que, polo tanto, o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego van a perder as eleccións. Iso é o que sinalan todas as enquisas. Hai dudas e hai debates e esas enquisas cada un dice as que lle convén, si o PP vai a sacar maioría absoluta e maioría suficiente para gobernar, ou, polo contrario, se pode reeditar o mesmo que tuvemos nos últimos 4 anos. Pero eso son o que dice todas as enquisas, non? En segundo lugar, en relación cos debates, nas primeiras imaxes que acabamos de ver, pois o señor Touriño acaba de ser proclamado candidato